A Peña Barçalalín celebrou os seus 14 anos de aniversario da súa constitución con unha gran festa a que asistiron 130 persoas entre os socios e simpatizantes. O presidente José Luís Salgado agradeceu a participación e falou dun proxecto novo que consiste en xuntar 1000 kilos de produtos non perecedeiros para os máis desfavorecidos de Lalín. Sin vos a Peña Barçalalín non sería nada. Creo que ahora mismo en Lalín somos un dos colectivos que levan moitos anos funcionando e creo que a Peña, gracias a todos vos, está funcionando ben, está ben considerada dentro do que é a nosa vida. Por outro lado, darlle as gracias por a súa presencia a Salvador Cerviño, presidente da Coordinadora de Peñas de Galicia, e ao señor alcalde, que está hoxe con nós compartindo, sobre todo o señor alcalde, que sei que está cansado por todos estes últimos días de campaña electoral. Comentáramos que hoxe cumprimos os 14 anos da existencia da nosa Peña. Cando se fundou a Peña, eu creo que a idea dos fundadores, hai varios aquí asistentes hoxe, non están todos, pero unha maior parte deles sí, a idea era conseguir xuntar a todos eses barcelonistas que había ali, que estaban disgregados por diversos sitios, e a idea era xuntalos. Eu creo que se conseguiu eso, o feito está aquí presente. A festa, que se alargou ata altas horas da madrugada, sirveu para desfrutar dunha gran xornada de barcelonismo, ademais de sortear regalos entre os asistentes.